Dentro do programa Argos ten dúas cousas superimportantes do meu punto de vista. Unha, ten dentro do equipo a unha persona de dirección de empresas, que é un valor que nós non tiñamos porque somos enxeñeiros, e por outro lado tes un consultor propio para o teu proxecto, adicado 100% no tempo que tes. Entón, era, por un lado, a visión dunha persona que se dedica á dirección de empresas, que xa ven de estudiar esa materia e saber como gestionar unha empresa, e por outro lado, un consultor que che vai dando pautas para que podas validar o teu mercado e ver hacia onde tes que ir co teu proxecto.